Nunha noite como esta, a filosofía está máis que clara. Encher ben a barriga é o carajo. A noite boa enche de manxar esas nosas mesas que máis e que menos aproveita para saírse un pouco do menú habitual e agasallar os seus cunha paparota que marca a diferenza. Eu vou facer embutido e centolo, nada máis. Raya con patacas. Camaróns, langostinos, amburiñas, bacalao. Bueno, un pouco de todo, macho. Pa noite vou a facer para os netos, que son os que comedes máis carne e así, voulle facer un pouco xamón asado. E uns langostinos antes, e uns camaróns, pouca cousa. E para nós vamos a facer o tradicional, bacalao con patatas e coliflor. Pois si, o tradicional esta noite é o bacallau con coliflor, unha opción que ademais non deixa pegada na carteira, só é andar polos 10-15 euros. É o típico, tener bacalao a noite boa, que non se perda a tradición, que iso é importante. E bueno, e o bo que ten o bacalao, que é un produto que está ao precio de todo o ano. O sea, non incrementa por ser un produto dos que se consume para a noite boa. Pero o rei de reis e o marisco, este ano as vendas víronse marcadas polo mal tempo. A cadea de temporais provocou escasez en moitos produtos e ademais unha suba desorbitada de moitos prezos. Moi alto, porque a mecha a 30 e tantos euros, o centolo a 50 e pico, o boi de fora a 18 e 20 euros, todo carísimo. E ao non haber material, a xente tamén bota un pouco. A ver, hai que comprender que os sueldos son os mesmos e todo sube para arriba. O marisco que traballo eu, que é a volandeira, vai a 5 euros o mesmo precio. E nada, o chopo igual, e de momento eu teño precio igual, o mesmo precio que sempre. As ventas van bastante ben, non espero a xente a última hora, pero bueno, estáse vendendo bastante ben. Os precios tamén un precio asequible. Ahora calmar o mal tempo, baixou quizá un pouquiño centolo. E logo de tanto produto do mar, tamén algo de carne, o cordeiro e os capóns do preferido para esta noite. Véndese carne, bueno, aunque ahora parece que a xente anda moi metida ao marisco, eso que está carísimo. Pero bueno, véndese polos, véndese cordeiro, véndese carne, o bueno, tamén tendo boa calidad, pois xa axuda a vendela ou non? E despois do marisco, peixe a carne, a sobremesa, os turróns, mazapáns, polvoróns, pasas, figos e demais familia tampouco van faltar esta noite en ningunha casa.